Guau. Chámome Red. Como vermello en inglés, non me confundades con Rex, o can policía. Son un labrador que ven a axudar a Víctor sempre que mo pide, o meu dono e fiel amigo. Esta semana supoñíase que íamos ter menos traballo coa colaboración de 6 estudantes moi amañadas, pero de amañadas non tiñan nada. Se vos contara, unha tortura total. Coñecinas o martes e xa ese mesmo día deron en correr detrás de min para conseguir os meus ouriños. Para investigar, dicían. Pero iso non foi o peor. Cando colleron os trebellos do laboratorio, menuda calamidade. Case nos estragan os microscopios, por non falar de todos os portaobxectos que romperon e as moi condenadas non abonaron nada. Pero se os comenzos non foron vos, o que veu despois foi unha desfeita. Querían extraerme sangue, e iso que xa tiñan de vaca. Inmovilizáronme coa axuda da profesora Cristina. Mira que non hai cousa que máis me manque a agulla. Que a agulla. Que medo. Por sorte, só se encargaron da simuladora, que moito non se queixaron, así que non foi tan mal. Aproveitando o sangue, fixeron unhas extensións para ver os compoñentes polo miúdo, e moito chollo lles deu. Pero que sí, de tanto intentalo conseguíronno, con creces. Malia todo, mágoa me dá que marchen. Xa as vin peores pasar por aquí, así que o fixeron moi ben. Guau.